buenas. O que tengo de elegante acá. Volvemos outra vez ás festas potentes e que sexa sinal de que imos ter un gran ano respecto do viño e respecto de todo en xeral. Da gran actuación, moitísimas grazas. Se ve agora xa, antes de comer, que moitos estarían de bon de multiplicar por 2 ou por 3. Nada máis, moito. Se ve que es suya. Listo. Gracias.